empate en Riazor en condiciones normales sería para que tuvieras buen sabor de boca, pero yo no te he visto ni he hablado contigo, pero me imagino que tendrás un sabor un tanto agridulce, ¿no? Porque el partido se os ha escapado. Sí, claro, totalmente. Lo que ocurre es que una cosa es el análisis que tenemos que hacer, como siempre, un poco del partido, ¿no? Y de lo que ha ido pasando. Que te queda esa sensación de decir, lo tengo ganado y se nos escapa. Y lo otro es lo otro, y yo creo que lo tenemos que relacionar. Es decir, tampoco podemos ser nosotros ahora aquí más papistas que el Papa, ¿no? Y pensar que en las circunstancias que venimos mentalmente de efectivos, que hoy no podía hacer más que 3 cambios porque no podía, con el tema de no hacer la alineación indebida, con jugadores que no han entrenado toda la semana y han hecho un esfuerzo extraordinario, con jugadores fuera de su posición, como Damián, como Escriche de medio centro. Entonces, bueno, hay que darle mucho valor a aquello que muchas veces se le da poco, ¿no? Que es esfuerzo, compromiso e intentar hacer las cosas bien. A partir de ahí, si nos vamos al juego, estoy de acuerdo contigo, ¿no? La sensación es esa porque con el 1-2, una vez que ya ellos te empatan, con el 1-2 hemos estado muy bien. Y realmente cuando lo hemos pasado mal es con el 2-2, ¿no? Que al final ya sabemos lo que aprieta el estadio, ellos ya se han soltado mucho en ataque, nosotros nos faltaba ya mucho físico, no nos podíamos sostener a veces tampoco desde el orden. Entonces, bueno, pues ahí sí que es verdad que te queda esa sensación de que has podido ganar, más como, también como ha venido el segundo gol, ¿no? En un saque puerta a favor tuyo. Pero bueno, eso son cosas que tenemos que seguir regularizando y mejorar dentro de nuestro nivel, ¿no? de juego. A un buen nivel el equipo, insisto, teniendo en cuenta todos los problemas que tenía. Hoy ha jugado Jesús de central, Musto, lo hemos visto ahí de último hombre metido en el centro de la defensa, es decir, que con todos los problemas que tenéis, y yo creo que el equipo ha dado muy buena imagen hoy aquí en La Coruña, ¿no? Sí, yo insisto, ya no solo buena imagen en cuanto a esfuerzo, que eso lo destaco siempre, porque es verdad, es lo que ahora nos da valor cada día que nos levantamos para ir a trabajar y mejorar. Pero creo que el equipo ha tenido una buena organización, un buen sentido. Es verdad que nos hemos encontrado con ese beneficio de jugar con uno más, pero es una circunstancia clarísima del juego, ¿no? Es más, yo creo que eso ha condicionado el penalti en el último minuto hacia Nacho, que no hace falta ver las imágenes, que es un penalti, el típico que hace el lateral, que lo tienen que pitar también, ¿no? Entonces eso hasta nos ha condicionado esa última decisión, pero es verdad que ante este equipo el jugar con uno menos, igual que contra otros te da más ventaja, pues contra ellos pues todavía te espolas más, bajas a Mario a situaciones de más atrás, tú te ves que no tienes el balón, te ves que no se la puedes quitar, entonces bueno, había que trabajar el partido, había que hacerlo bien, ¿no? Teníamos que tener claro que iba a ser largo, que se nos había puesto ese punto a favor, pero lo teníamos que hacer de verdad a favor, que era aprovechar esa ventaja numérica en goles y en juego. Creo que lo hemos conseguido con la desgracia que hemos tenido también al final y el acierto también de los jugadores y el nivel de jugadores que ellos tienen y ya está. Dos goles los que buscan la espalda de la defensa, muy bien, y Diego Villares que ha definido maravillosamente, ¿no? No sé hasta qué Mucho punto valor. Se puede decir que es un fallo defensivo o un acierto del rival. Porque siempre te buscas tú mismo, ¿no? Determinadas situaciones. El primer gol lo han hecho muy, muy bien, ¿no? Un tercer hombre llegando Villares ahí de segunda línea y ha definido pues ahí en el palo corto. Bueno, pues es, yo creo que es más el segundo gol, ¿no? Después de habernos levantado, haber hecho el 1-2, donde podemos pensar que podía haber pasado algo, pero ya también son cosas del pasado. Vuelvo a insistir que no podemos ser ahora tampoco exquisitos, ¿no? La situación era muy mala, no éramos capaces, insisto, ni de empatar. Bueno, pues hemos conseguido romper eso y ahora con todas las de la ley, el próximo partido en casa, pues a poderlo ganar. Y de hecho habéis sufrido, yo creo que menos de lo que se esperaba. Fouidi ha tenido muy poco trabajo en realidad, ¿no? Las dos que han tirado puerta han entrado. Es verdad que ha habido una muy clara, yo creo, con el 2-2 que la han echado fuera. Pero sinceramente creo que nosotros también, por otro lado, hemos tenido situaciones de tiro exterior, de llegada ya en la primera parte, en la segunda. Entonces, bueno, en eso creo que hemos estado abiertos, hemos sacado bastantes córner, buena pelota parada. Bueno, en esas cosas que nos estaba costando muchos partidos, hoy lo hemos conseguido. Es insuficiente porque clasificatoriamente tenemos el problema que tenemos, es insuficiente porque se te pone el partido para poderlo ganar, pero tiene que ser suficiente un poco por cortar todo eso y valorar con las circunstancias que veníamos, ¿no?, el haber competido así. Sé que para la clasificación vale de poco el punto, lógicamente, pero ¿para qué vale realmente este punto? Y no sé si le da más valor al hecho de haber empatado o al hecho de que tu equipo haya respondido como ha respondido hoy, ¿no? Aunque hubiera perdido, imagínate. A relacionarlo. Es decir, al final el mensaje que estoy hablando con vosotros todas las semanas es de insistir y hacerlo siempre desde la derrota. Parece que, insisto, uno justifica su trabajo o que esto es un no acabar, ¿no? Entonces poder relacionar esfuerzo, organización, méritos con algo positivo, pues creo que eso en este caso es muy positivo, ¿no? Vuelvo a decir, insistir, la semana pasada yo les decía esta semana a mis jugadores, digo, bueno, pues ¿qué cambiaría clasificatoriamente el haber ganado al Burgos o no? Pues nada, pero sí que valdría porque habíamos jugado un buen partido, hemos hecho un buen partido y nos han tirado un tiro a puerta de penalti y nos ganaron. Entonces, eso es donde no encontrábamos la respuesta. Ese es el caso tan inusual que estamos pasando, porque cuando hemos jugado mal, hoy aquí hemos tenido claro que hemos jugado mal, hemos perdido. Cuando hemos jugado regular, hemos perdido y lo hemos asumido, pero cuando hemos jugado bien y hemos perdido, son cosas que no tienen explicación, ¿no? Entonces, por lo menos relacionarlo hoy, pues eso, nos permite nada, pero bueno, por lo menos para mañana tener un pasito más, ¿no? Para trabajar el siguiente partido. Bueno, dormir poco porque tenemos nuestro viaje hoy. Ah, sí, no, eso es difícil ya. Nos cuesta dormir a todos porque estamos en una situación, muy dura, muy dura, ¿no? Hasta te emocionas, ¿no?, de verlo porque es duro. Pero bueno, a seguir. Una pregunta más. Gracias, buenas noches. Suerte. Boas noites, míster Xané para La Opinión. Bueno, un quere falar de fútbol, pero é imposible esquivar o VAR, non? Ao final, 4 minutos, unha expulsión. Bueno, logo como defines o partido, pero non sei primeiro que che parece esa acción de Chimo que cambia por completo todo o partido. Bueno, boas noites a todos. Sí, evidentemente, cando un equipo se queda aos 5 minutos con un xogador menos, pois evidentemente cambia todo. A xogada, pois si é certo que Chimo leva a súa perna, bueno, creo que é unha cuestión de mala suerte que impacte no xogador ou no, pero bueno, tampouco creo que teña que, o sea, que valorar si se considera unha acción brusca ou con pois ao final pode ser que sea expulsión, pero creo que no minuto 5 unha acción totalmente involuntaria, pois, bueno, pois é verdad que condiciona despois o resto do partido. E bueno, creo que despois no partido bueno, creo que cando cheguei ao vestiario o equipo estaba fastidiado, estaba jodido por non sumar tres puntos, pero tiña unha sensación de vaciarse dentro, non? De vaciarse dentro do campo, de deixar todo o que teñen, e bueno, pois nese caso creo que bueno, pois que hai que valorar sobre todo o esforzo, non? Un punto pode parecer pouco, pero creo que bueno, o equipo hoxe creo que se vaciou dentro do campo e pouco se lle pode reprochar. Que tal, Óscar? Javi Torres, Radio Galega, no directo no Galicia en Goles. En canto un pouco a idea de partido que tiña, sacas a Pecharromán a dereita, a esquerda Chimo, tan mal ves a Tosic, que chegou no mercado invernal para non xogar, porque é un xogador que é lateral zurdo para xogar na súa demarcación natural? No, simplemente é unha cuestión dos comportamientos e das cualidades de cada un. Estamos xogando últimamente con os laterales moi altos, con capacidade para chegar á línea de fondo, e daquela pois entre os laterales que temos, aínda que xogaran a perna cambiada, bueno, pois pretendíamos que estuveran altos, que foran capaces de chegar á área contraria, de ter unha capacidade de bueno, que tuveran capacidade de profundidade, non? As condicións de Nema sendo un lateral izquierdo son diferentes, de máis o sea, de menos profundidade, de xogar máis baixo, non tan alto, e daquela simplemente por ese comportamento polo que se decide pois bueno, pois que xogara Chimo na esquerda e Pecha na dereita. Só unha cousiña máis, semella un expediente X o de Riazor. Parece que sempre pasa algo, pero o equipo é incapaz de sacar os partidos adiante na casa. Bueno, temos que probarnos a nivel emocional, non? É dicir, si é certo que distino, non? Parece que sempre pasa algo, pero eu me resisto a pensar que isto é unha cuestión de que sempre vai pasar algo, non? Creo que o equipo ten que estar preparado para todo o que pase. Hoxe contra, bueno, ven o Cartaxena, sabendo que ven con unha racha negativa, no minuto 5 estás con un de menos. Bueno, creo que eso afecta moito o que pasa no resto do partido e creo que o equipo se repuxo, sobre todo a nivel do esforzo que fixo, levantando ese gol en contra por dúas ocasións, bueno, estando cerca de facer outros dous xa casi no final do partido, que bueno, creo que sería un premio grande e merecido o esforzo que fixo o equipo, non? Que tal, Óscar? Adrián Cantal, en directo Carrusel Deportivo Coruña. Esta nova oportunidade de non ver o Depor gañar en Riazor, sí que xenerou ao final certos, bueno, pois non sei se asubíos generalizados, pero sí certa indiferencia. Temes que isto poda xeneralizarse ou como se xestiona todo isto? Porque, bueno, hoxe foi así o panorama, pero, insisto, eses son os datos, as únicas 4 victorias en toda a tempada, non? Sí, supoño que o que analizamos hoxe, sobre todo o que pasou hoxe, non? No sentido de que é certo que o número de puntos que levamos na casa non é moito, pero que, bueno, pois hoxe aí no vestiario non podo máis que felicitar o equipo polo esforzo que fixo e por ser capaces de que neste fútbol de hoxe en día, nesta segunda división, cando xogas 90 minutos cun xogador de menos, bueno, pois créeme que se nota moito nos esforzos, hai un déficit bueno, de moitos metros recorridos polo xogador que non está, e creo que bueno, pois, non creo que o análise a nivel de falta de puntos sea o que eu teño que facer hoxe co equipo, non? Creo que o equipo merece unha felicitación bueno, porque, repito, vaciouse dentro do campo e así se viu o premiou a xente durante os finales do partido, bueno, facendo, bueno, outra vez un ambiente para ser capaces da remonta. Al final non fomos capaces, pero creo que bueno, pois que hai que analizar cada cousa, non, diferente, non? É dicir, hoxe é certo que sumamos só un punto que queríamos os tres, que era un partido que para a xente pode parecer que pola racha que traía o Cartaxena, pois que era propicio, pero no fútbol non hai nada, non hai partidos propicios, porque xa ves que se torcen en 5 minutos e que toca remar moito, e cando remas moito e remas ben e non eres capaz de gañar polo motivo que sexa, algún día será porque non estemos ben, pero creo que hoxe foi non foi que o equipo non estivera ben. Creo que bueno, pois hai que tratar de sobre todo de valorar o esforzo, non máis que o punto, de valorar o esforzo, como se conseguiu, a partir de mañán volver a traballar de cara ao partido do sábado, non? Supoño que xa verías o gol, bueno, a acción, perdón, o gol, a acción de Ximo Navarro da que falábamos antes. Crees que ten que ver que estea xogando na banda que non é habitual del, que é un movimento, digamos que en condicións normais na dereita non o tería cometido? Bueno, sobre todo porque vén dunha acción de balón parado, me parece, non? Creo que na acción de balón parado na volta seguramente a posición de Ximo sería a mesma, non? Creo que vén dunha acción de balón parado, que ven a volta, que, bueno, creo que é un análisis bastante un pouco tendencioso, non? É dicir, vén dunha acción de balón parado e Ximo sempre ten a mesma posición no balón parado, xogue na dereita ou xogue na esquerda, porque é unha acción donde os xogadores se colocan según a súa capacidade para o xogo aéreo, según a súa capacidade para defender na área. Bueno, creo que é un análisis un pouco fácil, non? Nese caso, Adrián. Pepe. Sí, no, quero dicir, unha relación, digamos, que ven vindo dunha acción de balón parado, os xogadores pois lles pedimos que non volvan ás súas posicións antes de que acaben a xogada, porque así están colocados, non? Daquela, bueno. Sí, hola Óscar, ¿qué tal? Pepe Torrente para la cadena COPE. Hablas un poco de que la plantilla o el equipo se vació, ¿no? Y porque jugar con un hombre menos durante tantos minutos siempre tiene un esfuerzo físico. Por eso me llamó la atención un dato que en el 75, en el minuto 75, a la media hora de la segunda parte, solo habías hecho un cambio, habías metido a David Mella por Diego Gómez. No sé si estabas viendo bien al equipo, por qué no refrescar o incluso si físicamente los veías. Entero, ¿no?, para seguir. Creo que hasta ese momento o equipo estaba ben, e de feito aí tiñamos preparado xa un cambio xusto nese minuto que diste, creo que un pouco antes, no 73, me parece, máis ou menos, tiñamos preparado un cambio. Despois hai que ter en conta que a evolución do partido pode ser que se necesite unha cousa ou outra, e que si cando un equipo xoga con 10 sempre tes que deixar unha ventana por se acaso algún xogador ao final pois ten algún problema físico, non? E daquela, bueno, pois ao final pois nese momento tiñamos preparado xa o cambio e, bueno, creo que o equipo mantívose enteiro porque chegamos ao final creo que mellor que o rival estando eles con un de máis, non? Daquela creo que o equipo estuvo ben nese aspecto. Y luego un tema sobre la no alineación de Mella en el once titular, si es un tema táctico, físico, si le pasaba algo o es una decisión táctica técnica tuya. Bueno, Mella tuvo unha semana donde despois do partido do luns en Castellón pois tuvo unhas molestias, bueno, que non, de feito non adestrou hasta onte, bueno, creíamos que era excesivo que tuvera moitos minutos porque a pesar de que bueno, el que lóxicamente como cualquier xogador quería xogar, creímos que xunto cos servicios médicos que era mellor que cuidar un pouco e que tuvera menos minutos e sobre todo tamén porque bueno, pois os xogadores que entran no once pois tamén convencían, así o vimos co caso de Diego, que fixo un bo partido e que estaba preparado perfectamente, non? Pero bueno, sí é certo que a estas alturas da tempada pois hai que ir cuidando un pouco a algún xogador, en nese caso Mella non adestrou en toda a semana e daquela, bueno, pois preferimos que tuvera esos últimos minutos, non? Hola Óscar, que tal? Adrián Menéndez en directo en Radio Marca Coruña. Hoxe funcionou o VAR, a semana pasada non funcionara. Sí que é certo que esa acción de Chimo parece clara, pero ti protestas unha xogada tamén ao final da primeira parte. Non sei se exactamente se pedías un cartón vermello para o xogador do Cartaxena nesa acción sobre Yeremay. Tamén quería a valoración desa xogada ao final do posible penalti que estaba pidindo agora en sala de prensa o adestrador do Cartaxena. Bueno, empezando polo final, creo que ese penalti é unha falta previa a Villares, creo que bastante clara, e que non tería lugar despois xa esa situación de penalti, que non o vin, a verdad. A situación que no que eu falaba, máis que reclamar, falaba bueno, pois un pouco de intercambio de opinións co cuarto árbitro da suposta peligrosidade das xogadas, non? Evidentemente, no momento do partido sempre tratas de, bueno, sempre de facer algunha apreciación ou sempre estamos en ese caso me parecía que a xogada había sido un pouco perigosa, non sei, evidentemente habería que vela porque eu simplemente nin siquiera fun a ver ao monitor, daquela, bueno, era simplemente unha apreciación das moitas que facemos ou que nos facemos mutuamente, non? Despois quería preguntarche tamén por, bueno, non por personalizar, pero sí que é certo que ter a Villares entendo que para ti como adestrador ten que ser un luxo, non? Se hai que xogar no centro, pois xoga no centro, se hai que xogar na dereita tamén, e hoxe no esquerdo incluso facendo un gol. Sí, o valor dos futbolistas, un deles é esa posibilidade, non? De ter bueno, pois a capacidade de poder adaptarse ás necesidades do equipo e non ter necesidade de facer un cambio no minuto 10 porque gastar unha ventana e máis un cambio porque, bueno, pois nos quedamos sin un xogador. Villares permite esa posibilidade, bueno, creo que bueno, incluso facendo un moi bo partido, facendo un gol, bueno, outro xogador que evidentemente non lle podo, cando chego ao vestiario, igual que os seus compañeros, non lle podo decir solo conseguimos un punto, porque se vaciou, porque fixo nunha posición incluso na banda esquerda máis menos acostumbrado, non? Creo que xunto cos seus compañeiros pois adaptaron ás circunstancias, bueno, pois ao final sumamos un punto, e temos que, sobre todo, tratar de facelo bon a semana que vén en Ferrol, non? Hola, Óscar, Celta Aire Deporte. Antes falabas de Mella, que entrou desde o banquillo, os problemas que tivo. Quería preguntarche por outro xogador que entrou desde o banquillo, Cristian Herrera, que non xogaba dende o partido contra o Eibar. Como o viches e, bueno, como se mantén a tensión para eses xogadores que están salindo moito do equipo e que facía tanto tempo que non víamos xogar? Gracias. Sí, no caso de Cristian é como, bueno, como moitos outros cambios que facemos, sobremente os comportamientos que ten, non? Necesitábamos estando un de menos, necesitábamos un xogador que desde a banda dereita xogase casi como segundo punta, non? Que foi o que fixo, xogar moi cerca do dianteiro, de maneira que con nove xogadores de campo, pois poder distribuir que os xogadores fixeran dúas cousas á vez, do mesmo que fixemos con Mella cando botamos a banda esquerda, intentando que na fase ofensiva fora un extremo e que Yeremay se metese un pouco por dentro, bueno, pois creo que por como se produxo o final do partido, bueno, creo que estou satisfeito ca aportación de ambos nesa. Nesas posicións nas que lle pides unha doble función, non? Por unha parte, partindo desde a banda dereita no caso de Cristian, ser un xogador que estuvera cerca do punta para, bueno, para xogar casi con dous puntas, pero sin ter tan futbolistas en canto a número para poder facelo, para non despoblar outras zonas do campo como o medio campo, que nos permitía roubar e nos permitía que cando atacásemos na volta tanto Mario como José, pois ter esa capacidade para volver a atacar. Non creíamos que non era bon para o equipo despoblar esa zona para meter un outro punta. En cambio por fora un xogador que fixera esa doble función pois nos lo podía permitir, da misma maneira que na banda esquerda con Mella facendo esa doble función. Moitas veces, bueno, pois, son os comportamientos dos futbolistas, bueno, pois os que nos permiten ou os que nos tratamos de aproveitar cando facemos un cambio, non? Falabas antes deses problemas, desos quilómetros que te decías que facer por ter un xogador menos, é un problema añadido, no? A defensa todavía máis en cuadro pola expulsión de Chimo. Non sei se che preocupa de cara ao... Acabamos de acabar este partido, pero de cara ao encontro contra o Racing. Bueno, non a pensara todavía, pero bueno, pois o outro compañeiro sairá e trataremos de bueno, pois creo que cada vez que hai baixas ou cada vez que hai un xogador que non pode participar por tarxetas, pois ao final, bueno, pois é oportunidade para outro compañeiro, todos están adestrando para poder xogar bueno, pois non haberá que non había pensado hasta o momento, pero bueno, si é certo que temos esa baixa para o próximo sábado. Bueno, trataremos de traballar durante a semana para poder suplila e para que calquer outro compañeiro pois que poida facelo. La última, Patri. Que tal, Óscar? Patricia, de Televisión de Galicia. Un pouco que valoraras a Diego Gómez neste partido como titular. Supoño que a expulsión e o desequilibrio que se produce no medio do campo afectou a súa participación, pero bueno, un pouco... Sí, con Diego nos permitía que con el e Petxa na banda dereita poder alternar o xogador que abría o campo e o xogador que se metía por dentro, tratar de por aí facerlle problemas ao Cartaxena. Realmente que a expulsión ao final o que tiñamos era un xogador que saltando na presión como que tiñamos previsto, pois tiña que recorrer moitos metros e sobre todo nos daba a situación de profundidade nas situacións de contraataque, que era como éramos capaces de atacar na primeira parte, tras roubo ou tras algunha situación de ataque rápido, non? Bueno, foi un pouco da idea inicial pois modificar un pouco a situación cando defendes con un xogador menos, roubas menos, tes que ceder algúns metros porque costa máis apretar arriba, roubar, e daquela cando roubas ti o balón, pois tes moitos metros para nas costas da línea defensiva rival e tratábamos de aproveitalo e realmente a función que creíamos que ou digamos os comportamientos que creíamos que podían ter na primeira parte esa banda dereita, ao final se modificaron por xogar cun menos, xogar máis replegados e ter que cando roubábamos aproveitar os espacios, non? Bueno, é un traballo sobre todo para eses xogadores de banda nese momento difícil porque son os que máis metros teñen que recorrer, non? Pensando no partido da semana que vén, na Malata, o derbi galego da categoría. Asumides o papel de favoritos, tendo en conta que non chega no seu mellor momento deportivo, pero o Racing, a temporada que está facendo é pésima. Bueno, creo que nesta categoría, en un duelo de rivalidade ou de cercanía como entre o Racing e o Depor, pois bueno, pois creo que non hai favoritismo, sobre todo porque non, cando se vive un ambiente bueno, pois como que se vai vivir na Malata o próximo sábado, creo que bueno, pois que todo se queda, todo se iguala, non? E a un partido xa vemos nesta categoría como independentemente da clasificación dos equipos, creo que hoxe o Tenerife lle ganou ao Cádiz, non? Me decían. Bueno, creo que independentemente da clasificación bueno, da clasificación que hai, que existe, os partidos son todos moi complicados creo que sobre todo tratándose dun partido de rivalidade, de cercanía, pois moito máis todavía, daquela para nada penso que nós sexamos os favoritos xogando na Malata contra o Racing, sino que creo que o Racing vai tratar de dar pois a súa mellor versión para dar unha alegría aos seus aficionados, como é lóxico, igual que nós tratamos de dar a mellor, bueno, pois a mellor versión e ser capaces de darlle alegrías aos nosos aficionados. Só unha cousa máis, que hoxe cumprías 20 partidos como primeiro adestrador do equipo, non sei que balance fas ti persoal, son 8 vitorias, 8 empates ou 4 derrotas, bueno. Bueno, creo que non había pensado e non suelo facer valoracións a nivel personal, non? Porque creo que sempre os clubs están por enriba dos que nos sentamos aquí, incluso dos adestradores. É certo que son 20 partidos, estou a verdad que bueno, satisfeito co traballo que estamos facendo a nivel de staff, a nivel de equipo. Creo que temos moitas cousas que mellorar, pero creo que estamos bueno, que se está facendo un bo traballo desde todos os estamentos en ese sentido para ser cada vez millores. Pero bueno, non me, home, se es así, cando o primeiro partido me din que vou botar 20 ou ver solo 4 derrotas, digo, hostia, pois non, que non está mal, non? É dicir, 4 derrotas en 20 partidos, nesta segunda, partindo do posto 10, que era 20º, me parece que estábamos cando collimos o equipo, facer solo 4 derrotas, bueno, seguramente hubiera firmado as 4 derrotas, non? Creo que igual algunha vitoria máis, pero creo que estou satisfeito, disfrutando moito deste, sobre todo do traballo do staff, non? Que creo que é un grupo profesional moi grande, e tamén dos futbolistas, non? Que creo que hai un grupo moi traballador, con un vestuario moi implicado, con moitísima capacidade, sobre todo de adaptación ás cousas que pasan. Creo que esta tempada bueno, pasaron cousas que nos fan cada vez ser millores, cada vez reinventarnos. Nese sentido estou contento, estou satisfeito, pero como vimos hoxe co equipo, creo que é un pouco paradigmático que cada vez que o equipo, incluso chegando ao final, estando exhaustos, facíamos un gol, rapidamente queríamos máis. Pois eu tamén quero máis, lóxicamente, non? Quero máis a nivel de, sobre todo a nivel colectivo, non? A nivel de equipo. E daquela, bueno, pois traballaremos para eso. Vale. Vale, venga, gracias a todos.